Empezamos rematado o Consello Ordinario da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, asunto de máxima actualidade, hoxe escomenzaron as clases xa e, por lo tanto, de xeito oficial, o curso escolar en toda Galicia. Haberá agora incorporacións progresivas, pero hoxe mesmo teño oportunidade de asistir no CEIP Ortigueira de Vedra, bueno, pois ao comezo das clases dos máis cativos e comprobar como foi o seu regreso ás aulas. Entón, o que fixemos foi analizar no Consello da Xunta de Galicia un informe, un balanzo presentado pola Consellería de Educación das disposicións orzamentarias das medidas que Galicia pon en marcha este curso 25-26 para seguir garantindo algo no que fomos pioneiros no seu momento, que é a gratuidade que permite que en Galicia, na nosa comunidade autónoma, un neno ou unha nena estude totalmente de balde dende a escola infantil, desde que hoxe empezaron por primeira vez, ata a universidade, ata que obteñen un grao na universidade. Tal e como recolle, como decía, este balanzo, a Xunta vai investir neste curso, 25-26, 132,4 millóns de euros para beneficiar a uns 421.000 alumnos e alumnas entre a escola infantil e a universidade, de cara, como decía, este curso 25-26. Algúns apartados, algúns detalles, cifras deste informe acreditan que imos investir 55 millóns de euros en axudas de comedor. Vanse beneficiar 67.000 alumnos. Deles, 46.000 son usuarios dos comedores que mantén, organiza directamente a Xunta de Galicia. Isto quere dicir que 7 de cada 10 alumnos destos 67.000 van empregar este servicio ou ben de balde, non pagando absolutamente nada, ou pagando un euro o día polo menú. E despois habería 21.000 alumnos que comen en comedores que manteñen as AMPAs ou os concellos e que tamén van ter axudas da Xunta de Galicia para disminuir o precio dos menús. O informe tamén fai constar que imos a dedicar este curso 30,5 millóns de euros para seguir apoiando as familias na compra de libros e na compra de material. Axudas directas, fondos de préstamo ou, dende este curso, entrou en vigor xa a desgravación fiscal pola compra de material escolar. E a previsión é apoiar a 322.000 estudantes. Outros 38 millóns para apoios na etapa universitaria, dende a matrícula gratuita, xa entrou en vigor ano pasado, conxelación de tasas universitarias para os que as paguen, conxelación das tasas de mestrados e aportación de premios extraordinarios para recoñecer o esforzo académico, ademais de apoios para estadías no estranxeiro e axudas específicas ao apoio aos premios para recoñecer o esforzo académico e estadías no estranxeiro serían 4 millóns de euros e, por último, axudas específicas para os estudantes de formación profesional, algo máis de 2,3 millóns de euros. Por lo tanto, en total, como decía, 132,4 millóns de euros para apoiar o esforzo que fan as familias ou esos estudantes, garantindo, sobre todo, esa medida de ter educación absolutamente gratuita dende o primeiro ano de escolarización ata o remate da universidade. Cambiando de asunto, a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras e Vivenda, na súa primeira competencia en infraestructuras, hoxe acordamos asinar un convenio co Concello de Ordes para facer obras de mellora e de humanización do campo da Feira, no lugar de Mesón do Vento. Un punto neurálxico da vila, alí celébrase o mercado deste concello, e o investimento van ser 950.000 euros, dos que a Xunta vai a chegar o 60% e o 40% restante o Concello, pois para renovar o firme, limpeza dos muros que están alí, instalación de bancos de cantaría ou mellora dos itinerarios peonís que conducen hacia este punto neurálxico. Outro acordo da Consellería de Planificación de Infraestructuras foi o que nos levou outra proposta, vamos, da Consellería, levou a que o Consello aprobáramos hoxe o proxecto de trazado para realizar melloras na estrada AC 406. ao seu paso polos concellos de Val do Dubra e da Baña. Van ser 4,3 millóns de euros, esta é a estrada que une Santiago de Compostela con Santa Comba, e van ser actuación en 3,5 quilómetros e vai haber un carril adicional para adiantamento, rehabilitación do firme e renovar tamén os sinais, as balizas e as defensas que están nesta estrada. En total, 4,3 millóns de euros, o se aprobamos o trazado, empezarán todas as tramitacións que culminarán coa licitación e execución desta obra por 4,3 millóns de euros. Outra infraestructura se vai a executar, a proposta esta vez da Consellería de Cultura é a de adaptación do auditorio que está no edificio Fontán, na Cidade da Cultura, para ampliar a súa capacidade. Durante estes últimos anos fomos vendo como aumentou cada vez máis a demanda desta instalación, as solicitudes para facer moitos eventos, algúns dos cales, pola súa dimensión, pola súa entidade, o escenario actual quédase pequeno e, polo tanto, o que aprobamos foi adaptar, ampliando, sobre todo a parte da escénica deste auditorio para poder acoller espectáculos de teatro, danza, música máis amplios que os que agora se poden celebrar, e isto vai permitir, aparte de este tipo de espectáculos, que se reduzan tamén os costes de produción. Vai ser 1 millón de euros, vaise triplicar a superficie do escenario, ampliar a altura e modificar o tipo de chan. Calcúlase que o investimento, coa reducción de custes de produción moi evidente que se vai producir, estaría amortizado nun prazo de 5, 6 anos, ademais das ventaxas de poder acoller espectáculos que agora mesmo non teñen cabida polas dimensións e características físicas deste escenario. Outro acordo, a proposta da Consellería do Mar, hoxe aprobamos destinar 9,7 millóns de euros a 160 proxectos que van ser xestionados polos GALP, polos grupos de acción local do sector pesqueiro, e que buscan desenvolvemento socioeconómico das vilas costeiras nas que se ubican estes GALP. A previsión con estes 9,7 millóns é mobilizar ao redor de 6 millóns de investimento privado e xerar ao redor de 60 novos empregos. Son proxectos, algúns de carácter non estritamente económico, pois poñer en valor o patrimonio cultural ou medioambiental dunha zona, pero outros que sí que teñen unha incidencia económica, innovar nos produtos de pesca ou de economía azul. Exemplos de proxectos aos que hoxe lle dimos o visto bo, pois promover e poñer en valor o peixe e o marisco que é obxecto de comercialización na lonxa de Laxe, incidir na concienciación sobre o problema que supoñen a presenza de plásticos no mar, neste caso dende Caión, seguir propoñendo instalando, perdón, Si, decía, seguir propoñendo e instalando melloras de seguridade para a descarga do mexilón na illa de Arousa ou iniciativas para seguir promovendo actividades náuticas e deportivas na costa e toda a incidencia que ten no turismo náutico. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Sanidade, hoxe acordamos renovar a colaboración que temos coa Confederación Galega de Minusválidos, con Cogami, para seguirlle prestando atención personalizada ao redor dun millón de galegos que teñen algún tipo de discapacidade que se deriva dunha patoloxía crónica, esclerose, lupus, fibromialxia, Parkinson. Son 164.000 euros para proporcionarlle a estes casi 1.000 persoas servizos especializados no seu domicilio, no seu posto de traballo, os que estean traballando, ou en centros asistenciais. Terapias físicas individualizadas, información e asesoramento, asistencia de logopeda, cando haxa unha afectación á fala ou á capacidade de deglución, apoio psicoemocional, en todo o que precisan estas persoas, estes ao redor de 1.000 persoas que se van a beneficiar deste convenio entre a Consellería de Sanidade e Cogami. E outro acordo dirixido ao sector da discapacidade, neste caso discapacidade intelectual, foi o que nos levou a proposta da Consellería de Política Social a aprobar renovar a colaboración incrementando a nun 10% que a Xunta de Galicia ten coa entidade Special Olympics Galicia, que busca promover actividades de lecer deportivas para persoas con discapacidade intelectual. 216.000 euros, 2.000 persoas. beneficiadas, que van poder facer deporte adaptado, actividades culturais e de ocio, a través da entidade Special Olympics Galicia. E outro acordo que tamén ten que ver coa discapacidade, a proposta da Consellería de Facenda, responsable dos Servizos Administrativos da Xunta de Galicia, hoxe renovamos o convenio que mantemos coa Federación de Persoas Sordas de Galicia. O convenio entre a Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, Amtega, que depende da Consellería de Facenda, e a Federación de Persoas Sordas para manter e mellorar e ampliar o servizo de videointerpretación en lingua de signos nos servizos públicos autonómicos. <coughs> Van ser 340.000 euros. No seu momento fomos pioneiras, dende o ano 2011, foi pioneira a Administración da Xunta de Galicia e mantense dende entón o servizo de videointerpretación en lingua de signos que está instalado xa a día de hoxe nas urxencias de 14 hospitais, en 90 puntos de atención continuada, 7 oficinas principais de atención cidadá da Xunta de Galicia, 4 oficinas de turismo, ou na versión online nos teléfonos de asistencia que mantén a Xunta de Galicia, o 061, o 112 ou o 065. Por tanto, este convenio vai para manter todos eses servizos e, ao mesmo tempo, seguir ampliándoos. E un acordo, o último, dirixido á discapacidade, da Consellería de Facenda, que consolida unha iniciativa que dende o ano 2016 nos colocou naquel momento tamén como administración pioneira en facilitar a incorporación á Administración Xeral da Xunta de Galicia das persoas con discapacidade intelectual. Comenzamos no ano 2016, a día de hoxe son 51 as persoas que traballan na Administración Xeral da Xunta de Galicia que teñen algún tipo de discapacidade intelectual. O que facemos agora, toda esta práctica que se veu facendo, dispersión a través de unha normativa que non estaba unificada, o que facemos agora é dar esa unificación e elevar a rango normativo o que xa era unha realidade na práctica da Xunta de Galicia. Por lo tanto, hoxe aprobamos o decreto que regula e establece con claridade como ten que ser o acceso das persoas con discapacidade intelectual á Administración Xeral da Xunta de Galicia. Quedan recollidas varias cuestións. A primeira, que as convocatorias terán que facerse sempre ao marxe da quenda xeral para persoas que non teñan discapacidade. Tamén que o catálogo dos postos de traballo que poderán desenvolver esta persoa e os requisitos para presentarse a estos postos ten que estar perfectamente establecido e ser de público coñecemento e accesible para quen desexe coñecelo. Tamén este decreto habilita a posibilidade de acceder a listas de contratación temporal, tamén para as persoas con discapacidade intelectual, e tamén as medidas para cando sexa necesario, unha vez que unha persoa con discapacidade intelectual estexa incorporada á Administración da Xunta de Galicia, pois as medidas necesarias para adaptar o seu posto de traballo e tamén, se é necesario, ter, sobre todo no comezo, un servicio de apoio e orientación. Cambio de consellería, para esta Consellería de Sanidade, hoxe acordamos destinar ao redor de 16 millóns de euros para contratar o servizo de xestión enerxética e o mantenimento dos edificios e equipos da área sanitaria da Coruña e Cee durante 5 anos. Estamos falando de servizos e edificios que teñen un consumo enerxético moi elevado, equipos médicos, sistemas de climatización e iluminación, moitos deles funcionan 365 días ao ano, ás 24 horas, e ademais teñen que ter garantías de que en ningún momento vaise interrumpir por cuestión de suministro o seu funcionamento e, polo tanto, abundar na eficiencia enerxética en esta garantía é fundamental. A isto vai dirixido esta contratación, que por un lado fará auditorías e implantará medidas para reducir o consumo enerxético e, ao mesmo tempo, terá que garantir un servizo de asistencia 24 horas pois para calquera incidencia, facendo, despois do apagón do mes de abril, unha especial incidencia, darlle unha especial relevancia aos grupos electróxenos que se amosaron fundamentais naquel momento para manter con normalidade a actividade hospitalaria. Cambio de asunto, a proposta da Consellería de Economía dentro das súas competencias de promoción do chan industrial na nosa comunidade autónoma e dentro de. Obxectivo da Xunta de Galicia, que xa anunciamos aquí, foi un acordo de Consello de chegar ao ano 2028 con no menos de 8, perdón, millóns de metros cuadrados de solo industrial nos polígonos de Galicia. Para conseguir este obxectivo seguimos dando pasos e hoxe aprobamos ampliar en máis dun 80% a superficie actual do parque empresarial de Toedo no Concello da Estrada, que está agora mesmo prácticamente colmatado, que ten demandas de empresas que desexarían instalarse e que, ademais, agora, previsiblemente, coa construción, dentro de pouco entrará en funcionamento un tramo, e xa se está executando o último, esa autovía entre Santiago e Estrada, fará, sin ningunha dúbida, que aumente tamén a demanda de chan industrial. Por lo tanto, queremos aumentalo máis dun 80%, 13 millóns de euros para habilitar outros 157.000 metros cuadrados e chegar a máis de 350.000. Xa digo que non hai parcelas baleiras de titularidade pública na actualidade e sí que hai solicitudes de empresas, algúns proxectos importantes que queren instalarse cando exista este chan. Isto é parte, xa digo, do Plan Xeral en Galicia, que só na provincia de Pontevedra, de habilitación de máis chan industrial, prevé habilitar 3 novos millóns de metros cadrados. Insisto, só na provincia de Pontevedra, onde vai ser esta actuación, pois queremos ampliar o polígono de Fraga Moreira en Poio, do Campiño en Pontevedra, de Louredo en Mos e Redondela, do Pousadoiro en Vilagarcía e a Plisán en Salvaterra as Neves, solo na provincia de Pontevedra. A proposta da Consellería de Vivenda, seguimos cumprindo, como prácticamente todos os consellos, seguimos tomando acordos para cumprir ese obxectivo de duplicar o parque público de vivendas, ou ben promovéndoas directamente na Xunta de Galicia ou chegando a acordos con concellos. Tamén facemos a promoción directa dende a Xunta, pero sobre parcelas que nos ceden os concellos. Xa temos colaboración con moitos concellos ao longo de toda Galicia e hoxe traemos un novo acordo neste senso que aceptar a cesión dunha parcela que fai o Concello de San Cibrao das Viñas en Ourense para construir 12 vivendas de promoción pública na rúa Falcón. O investimento vai ser de 2,3 millóns de euros e hoxe mesmo, como vimos facendo habitualmente, simultaneamos esta aceptación da cesión coa licitación xa da redacción do proxecto para que estea canto antes e poder licitar a execución das vivendas. Hoxe tamén tomamos ese acordo, 95.400 euros para redactar o proxecto destas 12 vivendas. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Educación, dous acordos que teñen que ver coa promoción, conseguir promocionando o I+D+I na nosa comunidade autónoma. Un dos camiños é colaborar con rexións, con territorios de outras países dentro da Unión Europea para facer conxuntamente proxectos de investigación e innovación. Fomos pioneiros, fomos a primeira comunidade autónoma en España que se integrou nunha rede que a día de hoxe forman parte de 35 rexións europeas e que busca, pois, o que acabo de decir, a colaboración interrexional para impulsar proxectos de I+D+I. Xa pusemos en marcha ao abeiro desta rede un programa, o BINnovate, para promover a cooperación entre rexións en proxectos de I+D que tiñan que ver coa intelixencia artificial, con hidróxeno, con medicina personalizada, bioeconomía, nanotecnoloxía. A primeira aportación foi de 700.000 euros para unha mobilización que alcanzou o doble e agora volvemos a acordar unha aportación na segunda convocatoria das axudas BINnovate para impulsar proxectos de I+D+I con outras rexións europeas e aportamos 1 millón de euros e coa aspiración de mobilizar cando menos outro tanto, e unha das obrigas que irá nesta segunda convocatoria é que un dos socios ten que ser unha PEME, unha pequena ou mediana empresa, que aporte como mínimo o 30% do orzamento de cada proxecto. Decía que había dous acordos da Consellería de Educación relacionados co I+D. O segundo é, ten que ver co apoio aos investigadores que están desenvolvendo o seu traballo en Galicia para reter ese talento que aquí temos e que siga cumprindo o seu labor, facendo os seus proxectos na nosa comunidade autónoma. Hoxe o que acordamos foi convocar as chamadas becas axudas Opportunius, perdón, Que van beneficiar a cinco científicos galegos que quedaron finalistas nas achegas do Consello Europeo de Investigación, as chamadas ERC, que son as máis prestixiosas do continente, é dicir, quedaron a piques por moi pouco, pero non puideron acceder a estas becas e, polo tanto, non puideron acceder ás axudas económicas ao financiamento que se derivan das ERC. Pois o que facemos é destiñar 250.000 euros, 50.000 a cada un dos investigadores, <coughs> para que poidan seguir reforzando os seus proxectos e poidan volver a presentarse estas becas ERC en canto sexan convocadas. Son catro investigadores da USC e un da UDC, Universidade da Coruña, que traballan na fabricación de medicamentos, na química molecular, na física de altas enerxías e que con estas axudas contribuimos a que sigan desenvolvendo, como decía antes, o seu traballo investigador aquí na nosa comunidade autónoma, nas universidades galegas. E último acordo, que explicará máis polo miúdo a conselleira, ten que ver cunha aposta que Galicia leva facendo moito tempo e que agora volve a cobrar moitísima actualidade, que ten todo o que ten que ver coa loita contra o cambio climático e a adopción de medidas nese senso. Somos a día de hoxe a comunidade autónoma en España na que máis baixaron as emisións netas de CO2, contados dende o ano 1990, a un ritmo cinco veces maior que o que está facendo no conxunto de España, como está baixando no conxunto de España, pero aquí baixa a un ritmo cinco veces maior. Queremos que calquera contrato, calquera plan, calquera política que poña en marcha a Xunta de Galicia ou na que participa a Xunta de Galicia teña en conta a perspectiva climática e por eso hoxe aprobamos o proxecto de lei do clima, que ten varios obxectivos que o explicará a Consellería, pero o principal é garantir, <coughs> poñer todos os medios para que Galicia acade a neutralidade climática no ano 2040, é dicir, 10 anos antes do obxectivo do límite que marca a Unión Europea. A neutralidade climática, que, como saben, é o equilibrio entre emisións de gases de efecto invernadoiro e capacidade de absorción deses gases e que, ao final, o balance sea un balance neto de cero, un equilibrio, igualdade entre o que se emite e o que se absorbe. Para ello vai haber varias medidas, explicará máis a conselleira, pero primeiro establecer que calquera plan que teña que someterse á avaliación ambiental inclúa un estudio sobre os efectos que vai ter na contorna e das medidas para mitigalo e cumprir todas as garantías medioambientais. Tamén prevemos axudas para promover refuxios climáticos dentro de Galicia. Tamén introdución como un criterio máis estable de criterios verdes na contratación pública ou establecer incentivos fiscais para que o sector privado tamén se apunte estimular todo o que é contribuir a mitigar as emisións na actividade que fan e noutras. Pero para explicalo máis polo miúdo, dou a palabra á conselleira. Moi bo día, moitas gracias, presidente. Tal e como acaba de anunciar, o Consello da Xunta vén de aprobar o proxecto de lei de a Lei do Clima de Galicia. Unha lei que ten unha gran relevancia, pero tamén unha gran complexidade na cal levamos moitos meses traballando. Tivemos en conta, en primeiro lugar, todos os estudios da comunidade científica, como non pode ser de outro xeito en unha lei de este tipo. Pero tamén as consideracións e as avaliacións que ten feito a Unión Europea e que nos traslada aos Estados membros e tamén ás rexións para mellorar a nosa capacidade de reacción fronte ao cambio climático. Foi un proxecto que se veu enriquecendo, un total de 30 achegas que foron incluídas na súa inmensa maioría e que ao final dou como resultado un total de 6 títulos e 44 artigos. Nesta lei o que establecemos, por un lado, son os obxectivos cualitativos, pero tamén as líneas estratéxicas. Líneas estratéxicas que se van a desenvolver na nosa comunidade nos vindeiros anos en materia de mitigación e tamén de adaptación ao cambio climático. Convertémonos así a nosa comunidade autónoma na primeira en establecer por lei. á neutralidade climática, poñendo unha data 10 anos antes do que establece a Unión Europea, 2040. Pero queremos ser consecuentes cos nosos feitos e, polo tanto, falamos tamén do ano 2030. No ano 2030, Galicia ten que reducir nun 75% os gases efecto invernadoiro. Non estamos lonxe, ímolo conseguir, xa que na actualidade estamos nese 61,7%, tal e como dixo o presidente, 5 veces por enriba da media nacional. Polo tanto, Galicia sitúa o clima nun eixo transversal das políticas galegas, porque o clima é calidade de vida, o clima é benestar e o clima é saúde. E inflúe directamente tamén na nosa economía, no presente, pero tamén no futuro. Polo tanto, Galicia quere estar á vangarda a nivel europeo como rexión que dá todas as garantías na procura de unha transición ecolóxica que, en todo caso, ha de ser xusta, sostible, pero tamén ten que ser xeradora de emprego verde. Implicámonos todos, Xunta, Concello e cidadanía en xeral, sin esquecer algo fundamental, que é a educación dende os máis cativos. E, polo tanto, establecemos un gran enfoque climatolóxico que debe integrarse na toma de decisións de cada unha das accións que tome o goberno galego. Falamos de áreas como pode ser a xestión dos recursos hídricos, a xestión dos residuos, a saúde, o transporte, a industria. E, ademais, metemos un concepto que é fundamental, que é non regresión ambiental. É dicir, nunca podemos ir para atrás e nunca podemos deixar á marxe todo aquelos beneficios e a protección que xa temos acadado neste mesmo momento. Polo tanto, esta normativa, que se ten que centrar na mitigación e na adaptación, ha de ter como eixe fundamental tamén a nosa natureza. E aí xa estamos traballando, preparando o noso territorio. Nese sentido, temos que poñer enriba da mesa, e así o fai esta lei, solucións baseadas, por exemplo, na creación de refuxios climáticos, uns espazos chamados a reducir a vulnerabilidade de aqueles que teñen, daquela poboación que teñen maior problema, como poden ser as persoas maiores. Nese sentido, traballamos xa coa universidade, en concreto estámolo facendo coa Universidade de Vigo, que durante este ano xa diseñamos unha metodoloxía innovadora para xestionar e optimizar os espacios máis resilientes e saudables. Empezamos, como non pode ser de outro xeito, e xa estamos traballando, pero agora xa o integramos tamén dentro do que é a lei, nunha segunda fase donde poñemos como Ourense como municipio piloto, implementándose unha aplicación móvil para que a cidadanía poida ter mapas actualizados sobre illas de calor e posibles zonas de refuxio. Pero a lei do clima tamén marca obrigas. Son obrigas que vai a ter a Xunta de Galicia, o sector público en xeral, integrando sempre esa perspectiva climática nos plans e programas sectoriais, nos contratos públicos e tamén nas subvencións. Por unha banda, os instrumentos de planificación sectorial, cuya incidencia sexa especial no territorio, deberán ter proxeccións climáticas. Eso quere dicir que fanse unhas avaliacións e dentro desas avaliacións o impacto do clima tense que ver reflexado de maneira que se teñen que establecer medidas para compensar, minimizar ou adaptar o territorio a estes efectos. E para eso a Xunta tamén porá enriba da mesa medidas facilitadoras, que será un documento técnico que entregaremos nos distintos ámbitos. Hai tres instrumentos nos cales nos fomos baseando ao longo destes últimos anos. Un fundamental, que é a Estratexia Galega polo Clima, á cal lle damos un novo pulo. O Plan Rexional Integrado de Acción Climática, que son instrumentos quinquenais, donde temos que dar resposta sobre o que fixemos e marcar a folla de ruta, e outro que os plans de acción climática. E aquí, por lei, fíxase que os concellos de máis de 20.000 habitantes han de ter plans de acción climática. Pero isto é un fenómeno global, o do cambio climático, e, polo tanto, ten que haber unha resposta que, en todo caso, ha de ser local. E, polo tanto, temos que avanzar. E eso supón que a comisión interdepartamental se regula por lei, xa existía, pero ahora pasa a estar regulada por lei, e regúlanse tamén dúas figuras de cooperación, como é a Rede Local polo Clima e a Alianza Galega polo Clima. E para reforzar estes órganos, créanse novas ferramentas de participación: o Portal de Acción Climática e o Foro de Acción Climática. Créase tamén a Oficina de Cambio Climático de Galicia. E xa nos centramos noutro eido, como pode ser a fiscalidade e as cláusulas climáticas nos contratos públicos. E así, Galicia, por primeira vez, quere dar exemplo para o resto tamén das rexións, e o que facemos é regular a contratación pública verde. Nun prazo de un ano, dende a entrada en vigor da norma, a Comisión Interdepartamental elaborará un programa específico para implementar e desenvolver todos estes criterios. Definirase tamén un catálogo coas cláusulas climáticas e ambientais a introducir nos distintos tipos de contratos. E aquí búscase darlle un peso específico a aquelo do que tanto falamos, pero que agora tamén o introducimos por lei, que é a pegada de carbono para a preparación e execución dos contratos do sector público e o criterio de proximidade de produtos ou servicios. A perspectiva climática vaise introducir tamén na elaboración anual dos orzamentos da Xunta e na convocatoria de axudas públicas. E, por outro lado, igual que no sector público, a pegada de carbono será un criterio a priorizar e valorar no sistema privado. Ao amparo da lexislación está previsto modificar os instrumentos fiscais existentes para incentivar as empresas a que implementen accións que axuden a minimizar os efectos do cambio climático en Galicia. Neste sentido, a Lei do Clima busca fomentar o impulso de proxectos e actividades que aumenten a absorción de CO2 e se reduzan as emisións mediante a posta en marcha do sistema de voluntariado de créditos de carbono da Xunta, que xa lles avanzo que será aprobado por decreto nas vindeiras semanas. Pero todo isto non o poderíamos facer de non ter un servicio único que é o de Meteogalicia. A partir de os estudios dos últimos anos, e vendo que dende os anos 60, década tras década, se incrementa a temperatura en Galicia en 0,2 grados, no resto de España faino en 0,25 grados, tiñamos que reforzar o noso sistema. Polo tanto, reforzamos as redes de observación e control de calidade do aire e, por outra banda, xestionamos tamén estes servicios para que ao final sexamos capaces de anticiparnos tanto ás vagas de calor como ás inundacións. Polo tanto, regúlanse as prospeccións climáticas específicas para Galicia e vanse revisar periódicamente. Non podemos esquecernos de algo fundamental que é pois dar a formación necesaria e, polo tanto, o que imos facer é integrar a perspectiva climática en todos os niveis do sistema educativo, dando tamén un impulso en Galicia ás áreas relacionadas co clima e coa adaptación de medidas para os seus efectos. Polo tanto, é fundamental o traballo da comunidade científica, foi fundamental o seu traballo, seguiremos traballando, divulgando e agora xa lle tocará ao Parlamento realizar o seu traballo e aquí tan só agardo que a contribución dos distintos grupos políticos servan para aínda reforzar aínda máis esta lei que é para todos os galegos e galegas. Gracias. Bos días, conselleira. Preguntarlle se na lei ao final se incluíu alguna cláusula polo tema das competencias das alertas meteorolóxicas, que non sei se en principio ían incluírse nela, non sei se nos pode concretar, gracias. Bueno, pois efectivamente, esta lei o que fai é regular, tal e como viñamos avanzando, pois temos a experiencia na lei de xestión e ordenación da costa, para anticiparnos e para traballar o que debemos de ter son as competencias. Aquí regulamos o que entendemos que é noso e a partir de aí, cando estea aprobada e como debe ser a lóxica, e así avanzou o presidente no seu día, pois pediremos, non, que se nos traspasen pois o persoal relacionado con AEMET. Sí. Bos días, presidente. Bos días. O secretario de Estado de Medio Ambiente recrimináballe a vostede a Xunta que se minimizase a superficie ardida ou a tipoloxía do que ardeu di que non é bo frivolizar co tema dos incendios. E, por outra banda, quería preguntarlle tamén se as cifras que deu a vicepresidenta Gesén de 143.000 hectáreas calcinadas, si a Xunta ten tamén ese dato e pode confirmalo. Gracias. Sí, mire, respecto ao que este secretario de Estado mesmo que dixo respecto da xestión da pretensión de Galicia de xestionar o noso litoral, era unha declaración de independencia, por lo tanto, home, eu creo que sigue no mesmo nivel de rigor. Por lo tanto, eu o que lle pediría é que creo que contar o que hai non é minimizar absolutamente nada, é simplemente dar datos para que os coñeza a cidadanía. A partir de aí as súas interpretacións, pois volvo a decir, pois o mismo que coa declaración de independencia, totalmente subxetivas. E, por lo tanto, aquí non se frivoliza nada. Se di a realidade, e a realidade é esa división do tipo de terreo que ardeu dentro da magnitude e da importancia do dano enorme que causaron os incendios. Respecto á superficie definitiva, primeiro non remataron. Vimos un incendio que todo indica que pudera ser intencionado que tivemos esta fin de semana, por lo tanto, eu para dar a superficie definitiva agardaría a que remate, cando menos, esta época tan complicada de incendios que estamos vivindo. Parece que algúns responsables políticos o que o seu maior interés é dar a entender que cantos máis hectáreas arderon, mellor. Non sei que tipo de rédito ou que tipo de ventaxa política creen que poden tirar diso. Boa tarde. Eu quería pedirlle a súa opinión sobre declaracións de máximos responsables do PP. Por exemplo, Tellado falou de cavar a fosa do goberno e, por exemplo, Alberto Núñez Feijóo insultou ao presidente Sánchez usando esa expresión de me gusta la fruta nun vídeo. Queríalle preguntar a súa opinión sobre estas manifestacións. Bueno, eso de que insultou eu non estou de acordo. A mí o que me fai moita gracia é a sobreactuación absoluta do Partido Socialista. Vese ben ás claras que están buscando calquera oportunidade para, supoño que para intentar mobilizar o que supoñen que é o seu electorado, por lo tanto, o que están vendo é que está claramente desmobilizado e non me estrana, segundo, para sobreactuar e non falar de outros temas que si se fala deles saben que lles fan moitísimo máis dano, e creo que isto é o que pasou. Bueno, xa vimos outra vez. Se a única alternativa, o único recurso que ten agora mesmo o Partido Socialista tachar de franquista o Partido Popular, primeiro, eso xa o leva facendo moitísimo tempo, a xente non é parva, bueno, eles parecen pensar que sí, e segundo, o que demostran é unha situación de inquietude respecto ás súas expectativas electorais aínda máis grande da que se evidencia en cada manifestación que fan. Bos días, presidente. Sobre os incendios, quería preguntarlle si se plantea a creación dun organismo que aglutine toda a política forestal, non? Falouse estes días da posibilidad de crear un ente que non sei se é unha consellería, creo un tipo de organismo novo que aglutine tanto a extinción como o mantemento do monte, a xestión forestal en xeral. E logo quería preguntarlle tamén se pensa que son bueno, se poden resucitar ou volver a empregar as recomendacións que fixo o Parlamento, creo que foi no 2017, sobre os lumes. Gracias. Sí, a primeira, mire, non descarto facer cambios na estructura que leva a xestión dos recursos forestais e, polo tanto, tamén dos lumes forestais, pero isto require un análise sosegado. Polo tanto, eu sempre dixen que todo aquilo que se poida facer para mellorar farémolo, pero creo que neste momento hai cousas máis urxentes. Efectivamente, o presidente do goberno anunciou a creación dunha axencia cando os lumes pois acababan de rematarse, que remataran nese momento, en cambio, pois nada diso, e xa van 2 semanas de cando se van convocar as axudas, como se vai colaborar para mitigar os efectos dos lumes ora que poiden chegar as chuvias. Pedímoslle auxilio ao Goberno central e aínda a día de hoxe o están valorando. Eu creo que hai cousas máis urxentes que deben ser feitas xa. E a partir de aí todo o demais, porque senón o único que facemos é anunciar, parece ser que se vai transformar a Dirección Xeral de Protección Civil nunha axencia. Bueno, pois esa Dirección Xeral de Protección Civil do Goberno Central estivo bastante ausente hasta que a súa responsable apareceu a última hora a decir as cousas que dixo e a facer as descalificacións que fixo. Polo tanto, creo que eso non é útil. Eu prefiro, mañá na comparecencia falaré deso, centrarme primeiro nun análisis do sucedido, das medidas que imos implementar e se despois eso leva a algún cambio de estructuras, pois farase, pero podo asegurar que todo o que queremos facer, podemos facelo neste momento coa estrutura actual. Insisto, non o descarto, pero creo que ahora mesmo anunciar iso, como fixo o presidente do goberno, e non facer nada máis, creo que non é útil. E respecto ás recomendacións, mañán tamén farei un balance das recomendacións do que está executado, que creo que é unha gran parte, creo no, me consta que é unha gran parte do que se estableceron nesas recomendacións nese dictamen do ano 2017, e o que queda pendente é como imos encarar e o que consideramos vixente. Polo tanto, claro que hai moitas desas recomendacións que siguen sendo válidas, tanto que xa están en execución, e outras que haberá que reactualizar frente aos novos tempos e frente aos lumes que tivemos no ano 22 e especialmente neste ano 25. Moi ben, moitas gracias.